circunstancia de confluencia de oportunidades. Eu creo que o libro de María José Lorenzo é unha oportunidade para poner en valor, primeiro, unha figura tan emblemática como era Zapatós, aquí chamamos de Zapatós, traducido ao galego, que tamén tiña moito que ver co que tú fixeche toda a vida, sobre temas do corazón, porque el tiña uns posados especiales, non eran os posados de Ana Obregón cando facían, pero era un home moi que cuánta xente da vida social do resto de España viña aquí e especialmente o que querían era facer unha foto con el para. A mí sempre me queda unha pequena intriga que ao mellor hoxe don Elisardo non la pode solventar, e é que en algún momento hubo algo de tensión entre a Iglesia e el por circunstancias. Eu presenciei un día unha pequena escena, non vamos a decir ahora de que era, donde sí, por si estaba de alguna maneira facendo algo que contravenía os principios da Iglesia. Houbo un pequeno problema, pero creo que afortunadamente se foi solventando. E era unha figura que eu creo que é moi interesante. Eu agradezo a oportunidade de María José Lorenzo de pôr en valor un persoeiro tan importante para Santiago. Hai moitos, por exemplo, pero que ao mellor quedaron no olvido. Estou pensando nas Marías, estou pensando en Juan, que era un cego que iba sempre por a Rúa do Franco e tiña unha habilidade especial que ainda non sabemos, que era que tocaba os ollos así, ti, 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 e dicíache verdes, azules, marrón, acertaba sempre, unha cousa extraordinaria. No, deja, deja, non te preocupes. Despois, tamén me parece unha boa oportunidade que o director da Axencia de Turismo de Galicia pois fora supera captar a idea de que a través deste libro podemos potenciar moito, xa está potenciado, pero todo o que lle podamos dar de máis sobre o camiño francés, que este en realidad é o camiño francés cunhas peculiaridades especiales. Eu estou facendo o camiño francés, por etapas, cando poido, e hai determinadas etapas que había que ver aí se podíamos facer algo ou non, que son moi duras. Por exemplo, San Llao de Pie do Por hasta... Eso é unha etapa terrible. Si eu hoxe eu non sei se a faría, porque é unha prueba de esforzo permanente. E outra cousa que me sorprendeu moito é que cando vas subindo ves pois unhas cruces e pon aquí falleceu o peregrino fulano de tal aos 62 anos, máis adiante outra, aquí falleceu fulano. Eu dixen a miña muller: "Pero onde me traes?" Porque subindo, todas, e, bueno, é unha cousa que debe de ser que forma parte tamén da espiritualidade e que hai que conservala, pero non deixa de ser tamén un pequeno desaliento. Pero eu creo que está moi ben captada polo director da Axencia de Turismo a oportunidade de pôr un valor algo que para nós é moi importante, como é o Camiño de Santiago e todo o que aporta, non só desde o punto de vista espiritual, que é moito, isto xa ven de anos atrás, sino tamén de economía, por que non decirlo, para Galicia, porque non son poucos os turistas e os peregrinos que aquí veñen, e isto, pois, desde logo, hai que aplaudir. Gracias a toda a mesa, penso que fixestes bueno, pois un traballo moi interesante, tamén a Moncho Lemos, que con eso que ten sempre dos recordos sabe moi ben como facelo. E nada máis. Moitas gracias. Déjame que diga algo. Tú me aportaste, usted me aportó tú me aportaste una parte que cuando lo leas, porque me consta que no lo has leído, pero cuando lo leas, tú vas a decir: "Caray, esto se lo conté yo". Y además cuento que en el año 93, pues estabas tú allí, un médico, y estabas hablando con Zapatones, porque así me lo contaste, ¿no? En la Plaza del Obradoiro, y le diste unas monedas para que pudiese comer. Eso también lo cuento. A ver, en el libro se cuenta, hablo de muchas personas. Entre ellas hablo de Julio. El encuentro de Julio con Zapatones es bestial. Es bestial. Me consta que Julio sabe que hoy estamos haciendo aquí una presentación de este libro y que voy a hablar de él. Y que desgraciadamente no puede estar, pero que le hubiese encantado. El encuentro con Juan Carlos, pues maravilloso. Y en cuanto al interés que mostró el señor Merelles fue tanto que a mí me sorprendió. Y yo no sé si recuerda lo que yo le dije, porque dice: "El año 27, esto es perfecto para el año 27". Pero claro, yo le digo: "Estamos aquí el 25 de julio, ¿verdad?". Nos dimos todos mucha prisa para poder llegar a esta fecha. Pero no obstante, él sabe que yo estoy trabajando en la segunda parte de Zapatones, porque esto va a ser tan bestial que el segundo va a ser más todavía, ¿eh? Aunque dicen que las segundas partes nunca son buenas, yo garantizo que sí. En relación con eso que dis, co que dixo vostede, cando